A titular de Mar informou de que os últimos estudos científicos realizados acreditan unha recuperación da sardiña. Por esta razón, dende a Xunta trasladaranlle ao Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación a posibilidade de adiantar a este primeiro semestre as posibilidades de pesca asignadas para o segundo, unha vez que a Secretaría Xeral de Pesca decidira o peche desta pescaría no Caladoiro Cantábrico Noroeste ata o mes de agosto, polo esgotamento do cupo asignado. Segundo ela, é neste mes de xullo e tamén en agosto cando a especie acada o seu máis alto valor, de aí a súa solicitude. Os resultados dos estudios científicos, tanto de España como de Portugal, acreditan que hai unha moi boa recuperación da sardiña. Nestes momentos o que lle estamos solicitando dende Galicia ao Ministerio é que fagan as aperturas das posibilidades de pesca que tiñamos para o segundo semestre, que nos las adianten xa, porque é neste mes e no mes seguinte cando a sardiña ten máis valor. E nós o que estamos intentando facer e concienciar o sector tamén é que o peixe hai que pescalo cando máis vale, non ten moito sentido esgotar unhas cuotas que temos bastante baixas en aqueles momentos onde o peixe non ten tanto valor. Este mes de xullo, como sabedes, a afluencia de turistas, a nosa mesma tradición de consumo de sardiñas nesta época do ano fai que se incrementen os precios e, polo tanto, o que lle estamos pedindo ao Ministerio é que nos conceda esa posibilidade de anticipar as posibilidades de pesca que temos no segundo semestre para este primeiro. A captura da sardiña está regulada este ano por un plan de xestión entre España e Portugal, que recolle menos posibilidades de pesca que no ano 2017 e topes máis baixos, co obxectivo de poder manter aberta esta pescaría, cun límite de 14.600 toneladas repartidas en 2 períodos.